Boiro Novo lamenta a negativa do PSOE local á súa moción para bloquear os fondos de inversión do novo plan parcial de Barraña. Pretenden con el evitar a especulación coa vivenda, permitindo, iso sí, a compra de inmobles aos particulares. O novo plan parcial de Barraña segue provocando reaccións dende as agrupacións políticas de Boiro. A última en saír é a de Boiro Novo, que lamenta a negativa dos socialistas ante a súa moción no pleno municipal de bloquear o acceso aos grandes propietarios de vivendas. Dende Boiro Novo argumentan que ninguén debería de facer negocio coa vivenda, polo que se opoñen a estes fondos de inversión na súa vila. Pero sí que nos referíamos concretamente a eses grandes fondos de inversión, a esas inmobiliarias, a eses fondos financeiros que acumulan vivenda, acaparan vivenda e que despois especulan con eles, non? E sobre todo o tema da vivenda vacacional, na que pedíamos que aquela xente que acumulase varias vivendas vacacionais ou que fomentase deso un modo de vivir ou de enriquecerse, pois non recibir as subvencións, tampouco unha cousa tan sinxela como eso, non? Porque vamos nós a ter que pagar o negocio, porque imos nós a ter que pagar que outros se fagan ricos a conta do erario público, non? É o seu negocio, pois que asuman os seus riscos, non temos por que promover iso dende o Concello. Desta moción excluíase aos propietarios particulares interesados en adquirir unha vivenda en Barraña. Dende Boiro Novo afirman apostar pola construción de inmobles e a súa inclusión no mercado do aluguer. De feito, decíamos que se incentivase a aqueles particulares que tivesen vivenda baleira e que a puxesen no mercado do aluguer. E despois decíamos que aquelas entidades xurídicas que acumulasen vivenda, chamémoslle, creo que unha gran tenedora a partir de 5 vivendas que teña en propiedade, eu creo que ningún particular en Boiro, unha familia que poda herdar unha vivenda ou que poda comprar un piso, ten máis de 5 vivendas, xa están por lei descartadas. Bueno, pois que o Concello, esa xente que acumule vivenda, evidentemente, como único motivo ou de especular ou de poñelo como vivenda turística ou como vivenda vacacional, bueno, pois non se lle desen axudas, porque están facendo da vivenda un negocio. Triñáns critica tamén ao Partido Socialista de protexer a estas compañías, nunha decisión que asegura non se diferencia moito do ocorrido antes da crise do 2008. O voceiro do Partido Socialista argumenta para votar en contra da nosa moción precisamente eso, que hubo xente no pasado que se enriqueceu a conta de especular ca vivenda, que foi un motor económico, según el, e que van a fomentar, se se dá o caso no futuro, que volva a pasar eso. Bueno, eso nos parece un total despropósito, están aí as palabras para ser vistas, porque basicamente esas políticas, esas ideas foron as que levaron a que pinchara a burbulla inmobiliaria no ano 2008. Entón, volver a repetir eso, non aprender dos erros, que ainda non pasou tanto tempo, bueno, nos parece un total despropósito.